2.000 euros a unha, 2.000 euros ás dúas e 2.000 euros ás tres. Adxudicado tarxeta número 12. Así quedaba adxudicado un dos 23 exemplares da Granxa Gaioso Castro da Deputación na poxa nacional de gando vacún de raza rubia galega que se celebrou este sábado en Adai. Este recinto gandeiro volvía a coller, despois de 2 anos, a tradicional poxa que se celebra cada outono no Concello do Corgo e que este ano acadou a súa edición número 96. As 23 xovencas preñadas da cabana de élite do Centro de Recría da Institución Provincial tiveron unha saída de 1.950 euros e, de media, acadaron os 2.300. Ademais, tamén se subastaron 3 xovencas e 3 machos de gandeirías particulares. Os deputados de Recursos Sostibles e de Medio Ambiente asistiron á cita xunto co presidente da Cruga e o alcalde Corgués. Na Granxa Gaioso Castro, a Deputación xunto con a Cruga realiza unha selección dos mellores exemplares desde o punto de vista xenético, morfolóxico, productor e reproductor. O organismo provincial mantén unha importante colaboración con esta asociación, a que destina unha achega total de 1.400.000 euros desde 2019 a 2022.